En Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota. Invoca, o patrocinador dese tempo de contacto co deporte local, co deporte compostelán, deporte profesional, deporte base. Mira que falamos dun montón, dunha morea de estilos deportivos, de prácticas deportivas, pero penso que neste tempo de xestión de Radio Líder Santiago con 17:30, esta nova etapa de Radio Líder, nunca faláramos de pádel. Aquí hai un consumidor, un usuario de pádel moi amateur, pero o de o que imos a falar agora é de xente que, dun xeito, direi, profesional, ainda que supoño que compaxinarán con outro modo de vida, pero dun xeito profesional, pois están participando, facendo do pádel, pois algo que nos interesou e por eso están aquí. Mais que nada, sobre todo, porque o seu nome, o nome do equipo, é Radio Líder SCQ Padel Team. Cosa que nos agrada. Podemos decir o noso equipo. Hola Merce, hola Manu. Hola, que tal? Hola, bo día. O noso equipo, un pouco así de todos. Ten un pouco... benvidos a este estudio. Grazas. Bueno, explicádeme, que é isto de Radio Líder SCQ Padel Team? A ver. Bo día a todos e gracias pola invitación, por deixarnos estar aquí. E antes de nada agradecer o voso apoio ao deporte e o apoio que tivemos para iniciar este equipo e esta andadura. Sabíamos que iba a haber grandes resultados e está vendo, pero agora falamos dos resultados que está dando o equipo, pero como xurde? De onde, cantos sodes no equipo? Bueno, contádemo todo, porque estamos un pouco peixes nesto, a ver. Pois xurde dunha maneira casual. Eu mesma, xunto con a compañeira do equipo no que estábamos, pois decidimos investigar un pouquiño deste tipo de liga, que é un formato distinto ao habitual. Eu había participado nunha CAP que é como se fora un torneo correspondente a esta liga e gustárame o formato. Vale. É un formato, sobre todo, que premia a igualdade, é dicir, no resto das ligas que existen neste momento, estamos divididos, segregados por sexos, vale? Ti compites ou a nivel masculino ou a nivel femenino. En este caso non, somos un equipo mixto, de acordo? Entonces esa é a novidade. O sea, novidade e dos poucos competicións que agora, do que coñecemos, a única, sí. Bueno. Entonces, bueno, pues investiguei un poquinho sobre este novo formato e interesou e decidimos pornos en contacto coa xente que tiñamos ao noso alrededor, sempre cando tendo en conta unhas pequenas premisas. E decidimos que esas premisas tiñan que ser 3. Evidentemente, que souberan xogar ao pádel, vale, imprescindible. Un pouco de nivel, ¿no? Nivel medio alto. Exactamente. Despois, queríamos xente que cumplira uns valores, sobre todo valores en pista, e valores fora de pista, vale? O sea, competición sí, pero... E, como terceiro valor, exacto, xente competitiva. E misturando esas 3 premisas, pois surdiu o equipo. Eu son así como nexo entre todos nós, porque xa... Canta xente conforma, entón? Pois mira, ahora mismo estamos falando sobre entre 10 e 15, máis ben, o sea, 10 ao final, somos un equipo de 15, pero vámonos rotando por os partidos, sí, porque os partidos só poden acudir 6. Poden acudir 6 porque un partido masculino, partido femenino e un partido mixto. Repártese un porquiño para o que dicía a miña compañeira, pues, un pouco esa igualdade. Vale. Entonces, ao final, vamos 6 a cada partido, pero somos un equipo máis grande para poder acudir todos. O sea, vámonos movendo, para poder competir todos, vamos, en este caso. É unha liga que existe a que nivel? Contádeme un pouco onde estades competindo. Pois contovos, cando ti fas a inscripción tes que elexir como unha circunscripción, un área, vale? E ese área, agora mesmo en Galicia, só existe Galicia Sur, que comprende a provincia de Ourense e Pontevedra.
Cando nos iniciamos, buscamos para inscribirnos, existía a posibilidade de que saíra o grupo Galicia Centro, que é o máis cercano a nosa ubicación. Santiago é un Santiago pouco e a marca, arredores. sí, a marca. Correcto. Pero non existe. En estes momentos non. Cando nos fixemos a inscripción existía a posibilidade. Falei co organizador da Major League e Porque comentoume... chamase Major League. Major League é o nome da liga, exacto. Hai unha persoa, unha entidade detrás de Existe unha persoa, unha entidade que é un xogador de pádel amateur que xogaba coa súa muller e decidiu montar este formato. Vale? Entonces, este formato empezou a gustar e creouse a Major League. Naceu en Galicia e agora xa se exportou o formato aos países da nosa contorna, a Francia, a Italia e demais. Vale. Pues algo que naceu aquí de un Naceu xogador aquí. coa muller. Naceu en Vigo, concretamente. En Vigo. En Vigo. Mira. Sí. E supoño que terá pues, eso, as súas reglas, o seu Correcto. decálogo Sí, de... sí. Sigue un formato parecido ás ligas que funcionan ahora mesmo a nivel galego, da Federación Galega de Pádel. Vale. De feito, o seu reglamento é o mesmo, vale? E ten algunhas excepcións. Por exemplo, O sea, en esta... pero non está integrada na Federación... Non Vale. está integrada na Federación Galega de Pádel, Perfecto. é diferente, É pero diferente. o formato do que son as É normas, semellante. a regulamentación é moi parecida. Vale. E, bueno, as excepcións da Major League, sobre todo, é que fomenta a igualdade, vale? É dicir, cando faz a inscripción, non podemos facer unha inscripción, por exemplo, de 12 homes e 2 mulleres. Está reglamentado. Normalmente son máis menos 2 mulleres sobre o número de homes. Vale? Pero bueno, o pádel así, a nivel amateur e demais, é moi democrático, non? Tanto se ven, eu que vou xogar aí, non? Sí, ahora está todo moi- máis sí, ¿no? É moi- normalizado, deporte. o sea, Sí, está ¿no? todo igualado. Ahora mismo, tanto mulleres como homes estamos... Incluso xogando entre eles a nivel amateur, Sí, claro. Sí, claro. Xa é moi normal ver incluso partidos mixtos, pero en este caso esta é unha liga que realmente Mira, é oficial. Que potencia é oficial, eso, que é exacto. oficial Exacto, e demais. exacto. Supoño que como toda competición haberá pues, distintas categorías, en fin, onde estades? En que, a ver, Pois mira, contoche. sabemos a historia do grupo do equipo, sabemos a liga. Agora, donde dentro desa liga? Pois mira, dentro da liga existen 4 categorías. A categoría ouro, que corresponde a un formato de primeira, vale? De quen coñece as ligas de pádel, por exemplo, SNP ou Rías, sabemos que hai primeira, segunda, terceira, cuarta e dai para baixo, vale? Entonces, ouro en Major League sería unha primeira, prata sería unha segunda, bronce sería unha terceira e base sería unha cuarta. Nós, cando facemos a inscripción, é a primeira vez. Entonces deixámonos orientar un poquinho polo organizador e indícanos que nos inscribiramos en bronce según os niveis onde estábamos inscritos no resto das ligas. Vale? Entramos un pouquiño cos ollos cerrados. Entonces, inscribímonos en bronce e no grupo Galicia Sur, porque finalmente o grupo de Galicia Centro non saeu. De acordo? Bueno, estades en Galicia Sur, na categoría bronce, pero estábades na categoría bronce. Correcto. Porque sí. hubo aí, Manu, un ascenso recente. Correcto, mira, pues este ano, final, o sea, o primeiro ano, como di Merce, pues metémonos en bronce, pero pues despois de luchar partido tras partido, conseguimos quedarte primeiros, conseguimos a maiores pasar os playoffs, pasar a final, para inscribirnos no que é a Major League Internacional tamén. O sea, conseguimos un acceso directo xa non só a acceso a plata, senón tamén aos partidos da Liga Internacional. Sí, conseguimos varias outros cousas. países, outros equipos e demais. Sí, correcto. Se celebrarás en Vigo, será neste caso a sede en Vigo. Vale. Cando? Hai data? En Xullo, en sí. xulio, sí. Vale. Vai ser principios de xulio, fin de semana, será Primeiros. viernes, sábado e domingo. Van ser partidos como se fora unha competición lógicamente internacional. Contra outros países, está claro. Internacional. Sí. O triunfo, o gañar, é algo de trofeo? Hai algo económico dentro destas ligas? Se chegas a algún tipo de condicións, de datos, de cifras ou de categorías ou non? O de momento é algo simbólico a modo trofeo. Coméntoche, a diferencia das outras ligas que premian un pouquiño máis o premio económico ou o trofeo como tal, a Major League non quere inculcar ese valor de competir por algo económico.
o principal obxectivo é eso, a igualdade, a diversión, o formato, desfrutar do formato. Vale. Que conseguimos co ascenso? Cambiamos de categoría, que é unha categoría máis, e conseguimos o pago da metade da inscripción da nova categoría. É dicir, regálanos ese... Un bono exactamente. do 50% da inscripción. Do 50% do ano que ven. Bueno, pois... é un agasallo, un agasallo. Claro, canto dura unha competición de Major League? Cantos partidos podedes... Son 6 meses, aproximadamente. Pois mira, son sobre 12 xornadas, máis ou menos. Son 12? Sí, e competimos 3 xornadas seguidas e logo descansamos unha. Entonces empezou no mes de outubro. Sí. E terminamos ahora. No mes de febreiro. Sí, no mes de febreiro. Correcto. Desempeñamos os play-offs en un fin de semana. O play-off o que consiste como nunha semifinal entre o primeiro dun grupo contra porque na nosa categoría somos 2 grupos, estamos distribuídos, porque había gran cantidade de grupos para inscribirse. Entón fixeron 2 grupos, o primeiro dun grupo compite contra o segundo do outro grupo nesa semifinal, e logo hai unha final entre os que gañaron esa semifinal. Vale, pois nada, parabéns por eses resultados. Ahora categoría bronce, sí. De categoría bronce a prata, e agora, en outubro, comenzará toda a historia novamente. Correcto. Buscando estar na ouro. Isto é unha... Aparte, unha liga que... canto tempo existe, Major League? É recente? Isto que decías tú, naceu en Vigo e demais. Pois mira, non che quero mentir. Mais menos, Non che quero mentir, pero sobre 10 anos. Claro, é que é recente. Sí, é recente, sí. É unha competición que aínda está por amoldarse, é un formato en expansión ahora mesmo. Un formato en expansión e incluso amoldable, adaptable a ir modificando para que sexa mellor e máis óptima, non? Correcto. Bueno, falamos do pádel en sí. Eu son usuario desto de nada, pachanguiña, pachanga e demais. Pero é moi adictivo. Faz comunidade, é un deporte que evita pensar noutra cousa. Vas facendo en bici, vai o cerebro aí. Vas correndo, o cerebro aí. Estás no gimnasio na cinta, o cerebro aí. Pero o pádel estás ca pelotiña. É moi a nivel, digo, saúde mental, sair da rutina. É un deporte que ten, penso, con as condicións interesantes, non? O sea, no estritamente saúde de deporte, A ver, eu penso que ahora mesmo o pádel está de moda. Sí. Está de moda. Bueno, leva estando de moda... Sí, leva estando de moda tempo, pero bueno, cada vez máis, cada vez máis. E xa non é só pola parte de saúde, que evidentemente, sino pola parte de social. Entonces, combina, eu creo que esas dúas premisas que son tan importantes, ¿no? A parte lúdica e a parte de saúde, vale? Creo que non sei aquí que me diga Manuel o que ele opina sobre Sí, a ver, eu realmente estou de acordo con vos todos, realmente ao final o pádel implica dúas cousas, a parte social, quedas con amigos, ao final tamén un pouco unha excusa de vamos a tomar unha caña despois, o que faga falta. Claro. Non hai pádel sen caña, por suposto. Por lo menos a nivel... Caña, pinchos, o que faga falta. Pero, bueno, tamén está a outra parte, que sí que, por miña parte, eu podo falar, pois, os estrés do traballo, o cansancio e tal, e ao final buscas unha maneira de desestresar. Sí, é certo, pensas niso? É certo totalmente. Volves de novo, que me dedicaba, esta chamada que tiña que facer, que moi... Sabes o que penso? Que o pádel require... e fomenta unha serie de habilidades, é dicir, precisas atención. Tens que tomar decisións nun momento concreto e rápido, vale? Entonces, eso que nos fai ao final é abstraer do resto do mundo e centrarnos única e exclusivamente no que estamos facendo. Tamén fomenta, pois, un pouquiño a parte aeróbica, de acordo? Entonces, sí, na saúde, evidentemente, nos influe. Que vos levou o pádel, Manu? Como entras en contacto co pádel? A ver, eu penso, na miña parte, por exemplo, podo falar, eu veño do mundo do fútbol, todos ao final, os que xogamos o fútbol, sabemos que a veces é un pouco máis lesivo, máis agresivo tamén e todo, pois sempre temos esa curiosidade de dicir, oye, vamos a probar, vamos a ver estos deportes, vamos a a tenis, pádel, o que pode ser. Neste caso, xurde un pouquiño de decir, oye, vamos a probar o pádel, ao final é un deporte que xogas cun compañeiro, lógicamente vai dependendo un pouco de dúas personas, pero faz o que falamos, o apoio social de ter unha persona aí ao lado axudándoche e aparte o decir, oye, vamos a facer deporte dunha maneira divertida,
na que podas depender máis de ti e de outra persona, ao final é un pouco máis diferente ao full, que dependes de 11 personas, non? Por así dicirlo. Entonces, a miña parte foi un poquinho máis por aí. Curiosear, vamos a ver que pasa aquí. Curiosear e ver que gusta, engancha, ao final é un deporte que para min engancha. Pouco a pouco vas mellorando, vas vendo que podes crecer e diste, oye, pues mira, pues está cada vez gusta máis e vamos a empezar a competir, non? Por así dicirlo, competir xa un pouco máis seriamente e ao final, pues, xa vas crecendo. Ahora te pregunto a ti o mesmo, pero Manu, canto tempo xogas ti o pádel? Así, neste día, teño botado ali 6 horas, 3 partidos... Sí, bueno, a ver, pola semana, por así dicirlo, sempre se intenta ir máis ou menos entre 2-3 días mínimos se suele ir. Entre, imagínate, un entrenamiento, despois un partido fin de semana, ao final faz 3 días fácil pola semana. Sí, a ver, quen o quere pode telo, pero sí, se queres intentar mellorar un poquinho, crecer un poquinho, sempre vou ter un apoio. 2-3 días por semana. Sí, correcto, mínimo. Intenta seguir. Mínimo. Intenta seguir, sí. Eso quere decir que... Sí, que ao fin de semana, ao final, igual metes 2-3 partidos fácil. Entonces aí xa cambia un pouco. Poden ser de 6 a 2-3 pola semana, sí. Como chegas ao pádel e a día de hoxe cantas horas metes e dedicas ao pádel? Pois mira, eu normalmente xa practicaba deporte desde pequena e practiquei deportes en equipo. Sempre, sí, o deporte na miña vida foi sempre algo habitual e esencial. Entonces, o pádel empecéi curioseando nunha escola deportiva do Concello que se ofertaba esta nova actividade. Eu nunca había collido unha pala na man, entonces, pois, causoume un poquinho de interés. Preguntei polo formato, vin que se competía con outro compañeiro, que non era un deporte individual, e eso, pois, fíxome tomar a decisión. E empecéi con unhas clases de pádel, e bueno, ahora mesmo estou aquí competindo. Esta hora que está enganchada, eso non quita nada. Máis horas que lo? Máis horas, sí. Pode ser, sí. Eu teño entrenamento... Eu cada vez que vou a Ames Padel Club, sempre digo, cando eu veño, esta xente está aquí sempre. Cando non veño tamén está lá. Hai xente que mete moitas horas, sí. E aí o nivelón. Sí. Pero cantas horas podes, cantos días? Pois mira, eu últimamente xogo prácticamente 5 ou 6 días a semana. De 7. Vamos. Sí, e teño 2 entrenamentos a semana. Entonces, o sea, podo decir que casi todos los días. Todas as horas que podes, vale, moi ben. Casi todos los días, sí. Sí. Que recomendación nos podedes dar a aqueles que se iniciaron? Eu penso que aparte dependendo do nivel que teñan os outros 3 compañeiros, compañeiras, aquela persoa que entra é un deporte moi de axudarse, non máis que de sinar, que noutros deportes debería ser ocurrir igual, da igual o nivel, que tamén é democrático niso, non? Que intentas que outro mellore, aínda que sexa o teu contrincante, non? Entre comillas, que é moi interesante esa comuna que se fai, polo menos no nivel moi básico. Tamén existe na competición. Estades competindo, pero realmente notades que tedes unha mesma paixón polo mesmo deporte. Sí, se trata de botar unha man máis que de... Eu, por exemplo, podo falar no sentido con Merce que temos xogado entre nós tamén moito, o sea, ao final facemos un bo equipo os dous tamén. Sí. Entón, ao final, sempre é moi importante para min ter ese compañeiro ou compañeiras que é o bo que temos do noso grupo, que sempre che están apoiando, que che van ver os partidos, ainda que non xoguen, que están nun partido nun momento malo e ao final dis, oye, veña, vamos arriba, levantamos isto que podemos. Tamén eso depende moito o anímico, depende moito no partido. Para min é algo importante, xa o psicológico, non só o físico, ou ter máis calidad, menos calidad. Pode ser unha persona dun nivel moi alto e fallar, e ter un momento de baixón psicológico, estar esa persona aí, e vou que tes unha persona aí que che apoie e que che suba ese ánimo. Eso influye moitísimo. Que é o máis difícil de xogar o pádel? Que vos costou máis? Que si ao revés, que si subir, que si que... Eu creo que máis que a técnica, sí. Vale, eu creo que a parte psicolóxica. Sí? O control das velocidades, saber a onde ter que botar a bola, que toca ahora, que non toca, baixar... Hai que pensar moi rápido. Claro, sí. Baixar a intensidade, cando subila, a dirección da bola, máis que a propia técnica básica en sí mesmo. Sí, dirías o mesmo, Manu. Sí, ao final é o que máis, algo que aprendes nas clases de pádel. Home, tendo técnica normal que te preocupes das outras cousas. Totalmente, pero bueno, ao final é importante tamén, o que di ela, é moi importante a colocación. Ao final, unha das cousas primeiras que aprendes é a colocarte. Ti, unha vez se sabes colocarte ben, ao final, a veces non tens que correr nada. O sea, é moito psicológico, colocación, faz kilómetros, bueno, tamén faz aeróbico, entón, vou por outro lado, saúdo os compañeiros e volvo. Pero bueno, é
a diversión tamén, non? Sí, e despois hai, eu penso que a premisa que temos que ter en conta é os valores. Iso tamén é parte esencial no deporte. E o pádel, como o resto dos deportes, os valores saen a relucir. O que dicía el, o apoio na pista, ninguén falla e un punto porque queira, vale? Depende de moitas circunstancias. E o sentido de equipo, o sentido de compañeiro, de acordo? Entonces, iso é algo que nos no noso equipo pois creo que é un valor básico e que axuda por moito. sorte disfrutamos. Axuda a crecer con eso, e axuda a crecer. Podemos decir que gañamos todos os enfrentamentos e unha parte moi importante foi esa unión de equipo, vale? Que fai que intente ser mellor. De acordo? É practicar, estar na Major League é un deporte caro, claro, utilizas unhas palas de nivel, de máis, desprazamentos, entendo que un sufraga absolutamente todo. Sí, ti tes que partir da base de que cando te inscribes nunha liga vas a ter uns gastos e xa non é só a parte económica, senón o tempo invertido, de acordo? Que tamén ten o seu valor. Entonces, sobre todo, nós que estamos inscritos en Galicia Sur, os desplazamentos son un poquinho máis lonxe, temos que desplazarnos a Ourense e a Vigo. Porque tedes sede física de xogar, de casa, local. Temos casa local. Temos a Estrada Padel. Correcto. Pero non porque, bueno, é unha casualidade tamén. Non sei se queres contalo ti, Manuel. Pois, cando nos inscribimos en Galicia Sur, unha das premisas era ter a sede pois ou na provincia de Ourense ou na provincia de Pontevedra. E tuvemos que facer un cambio da nosa sede, que iba a ser a Ames Padel Center, e buscamos unha sede o máis preto da zona de Santiago e alrededores, e neste caso, pois, surdiu a idea da Estrada. Contactamos co propietario, que dixo un sí a todo dende o primeiro momento, que queremos agradecer dende aquí, queremos darlle o noso agradecemento, porque me contactei con el e foi un sí dende o primeiro momento. Eleximos o día, a hora, e para poder xogar os partidos locais e non puso ningún tipo de inconveniente. Como vedes isto de Galicia Centro, Galicia Norte? Vedes que co tempo pode ser factible? Pode ser... A ver, na miña maneira de velo, creo que Galicia Centro e incluso Galicia Norte... Galicia Norte e Galicia Sur, ainda que sexa así. Está tardando. ¿No? Sí, para min está tardando. As tres denominacións. Sí, porque realmente Galicia Sur eu, que é o primeiro ano que estamos neste formato, sobre todo o que decía os valores que temos, o compañerismo, o que se está vivindo, eu realmente estou moi contento de pertenecer a este equipo e agradezco moito que forse que contantase Merce neste caso comigo tamén, e a verdade que eu creo que Galicia Centro e Galicia Norte debería entrar, esperemos que este ano entre xa Galicia Centro, por exemplo, pero pronto debería entrar, porque sí que é verdade que é moi divertido, pásase moi ben e apréndese, de todo apréndese. Bueno, pues, oye, se alguén quere máis información e demais, Radio Líder SCQ, vos chamades Padeltín en redes sociais, onde van contando pois todos os logros, todos os méritos. A verdade é que sempre que nos etiquetan algún tipo de historia é por celebración, gañan absolutamente todo. Que si é verdade. Sí, foi así. Bueno, queremos levar o voso nome por toda Galicia e o resto de España. E queremos contar unha noticia. Temos outro notición. A ver. Pois mira, estamos inscritos, bueno, vamos a facer ahora a inscripción nun campeonato da Major League que se chama Cap de León. Vale? É un torneo integrado É un torneo integrado para os participantes da Major League, sí, que vamos de maneira gratuita, e os que non son participantes e queren coñecer o formato ten que facer unha inscripción, vale? E nós estamos invitados, vale, por ser integrantes, e vamos no mes de abril. Apuntade o fin de semana, sí, o fin de semana do 24 e 25 de abril estamos competindo en León na CAP. Entonces levaremos o nome de Radio Líder ata León. Atención. É un formato onde competimos con equipos de toda España. Xa hai inscritos equipos das Illas Canarias, de Burgos, de Palencia, de Madrid. E bueno, vamos aí a un torneillo pues un poquinho. Estaremos pendientes, hai que estar pendentes. Para contalo todo. Supoño que importante tamén, pues, Radio Líder, pero esas empresas, negocios, xente que quere botar unha man, non? Me decías antes, me decía Manu, igual tamén boto unha man, que teño unha empresa, un negocio tamén.
sumar entre todos para que o deporte sexa activo, sexa profesional neste caso e podemos falar de integridade, de igualdade, de todos os valores que ten o deporte, non? Sí, a ver, ao final desto trátase de apoiar sempre penso que calquera empresa, como sodes vos ahora mismo apoiándonos, que nos apoyaches nesta reciente andadura nosa, é bonito ver que ter unha axuda, o sea, poder aportar a esas persoas que están crecendo, que están facendo algo bonito, que están competindo, que están ganando, que ao final tamén levan o nombre por algún lado, pois sempre axuda a este caso. A un bueno que fixemos un acordo bo, porque se chegamos a pagar por victoria, estábamos xa sen can, porque gañades absolutamente Vamos todo. Ter que darlle unha volta ao contrato. Cada victoria tanto. Por comisión. Bueno, pois saudamos o resto de integrantes, Sí. a Yoli, que colega, e a todos os demais que parabéns por contarnos un pouco como está o pádel, que goza de boa saúde, polo que vemos en Galicia, con moitas competicións, con moito afeccionado, que sempre dicimos que o pádel está de moda. No, yo penso que non deixa de estar de moda, porque hai moito tempo que ven estando de moda, con diferentes clichés que algún lle pretende dar, pero que ao final é un deporte moi para todo o mundo. Penso que aquel que proba xa queda enganchado. Sí, ahora xa está sentado. Ahora mismo xa está sentado. Sí, ahora xa e non vai a irse. Xa É un chegou para deporte quedarse. moi accesible. Sí, moi para accesible. todos, sí. Es comenzar é fácil. Sí. Logo a progresión xa depende de cada un. Sí, de acordo? igual hubo un tempo onde perigaba un pouco máis, igual hai un boom, pero a xente desencanta. Que va, Non é o caso. Ten moitísimos factores para enganchar e para que sexa un deporte de larga continuidade, Sí. e de que vaya collendo peso a nivel competitivo, a nivel profesional, olimpiadas, en fin. Sí. Sí. Voar alto, Eu penso que estamos no Voar camiño, alto. non nos que competimos a nivel amateur, pero o pádel a nivel profesional está nun camiño ascendente, de acordo? Cada vez hai máis Que somos seguidores. mellores no mundo? Bueno, eso depende de... Claro. Temos a competición da Premier League, que quizás que onde era antes a antigua World Padel Tour, Sí. e agora é a Premier League. que temos agora aí pretiño, están sí, competindo en en Xixón. Sí. España a bo nivel? Sí. En España temos xogadores de moito nivel, de moito nivel. É dos que máis, realmente. Porque isto así, raqueta, sonaba moito Asia, non? Sobre todo no ping-pong, sobre todo no... Cando entras no pádel... Bueno, en tenis, evidentemente, España ten moito que dicir. Correcto. Correcto. Deportes Sí, de pala, de Sí, tal. sí. Eu penso que... Squash, Borja, aquí, en fin. Sí, hai como unha tradición deste tipo de deportes, Sí, ¿no? e o pádel, ainda que foi importado de outro país, pois creo que tuvo unha gran acollida e creo que seguirá en alza os próximos anos. xa Ten unha chego, apreciación particular. Algún día competirei unha Major League. Dádeme Seguro. tempo, dádeme tempo. Quedache pouco para entrar no equipo. Dádeme tempo, estou co revés que non me entra ninguna. Que é muñeca, non? Di que non, é muñeca, Depende. Non. Muñeca ou dúas mans, depende como queiras facelo. É pouco azul, Pois xa está. Que desastre. Bueno, por Bueno. certo, déxeme saudar ao meu compañeiro titular de pádel, que se chama Paulo. Un saúdo para Paulo. Saúdo, sí. Democrático tamén, que lle mande un Correcto. saudiño a Paulo e ao resto de compis que pasamos moi ben. Graciñas por vir, vale, por contarvos un pouco cal é a vosa paixón, que forma parte do deporte, que forma parte do pádel, e bueno, pois para nós unha honra, para todo o equipo de Radio Líder, que de forma humilde poder colaborar, o que allá podamos colaborar máis, xa que os logros van medrando, tamén que a colaboración sexa maior, que, bueno, que ao final que unha emisora humilde desta Rúa de Compostela pois este competindo tamén, entre comiñas, en competicións nacionais e internacionais, pois tamén é unha honra para nós. Eu creo que hai que levar a humildade polo mundo. Sí. E un equipo humilde cun patrocinador humilde, eu penso que crecemos os dous e medramos os dous. É que gañades todo humildemente. Humildemente. Gañades todo humildemente. Humildemente queremos agradecer este apoio recibido e decirvos que fochedes o noso primeiro patrocinador que confiou Pois mira, en nós. pois mira. Entón, un agradecemento por parte de todos os membros do equipo, que estamos aquí solo dous, Bueno. pero todos estamos agradecidos. Pois seguiremos con apoiando. este apoio. Merce, Manu, graciñas por vir. Moitas gracias a vos. Nada, que estaremos moi pendientes do que ocurra en abril. Pasaremos a información. Graciñas. Graciñas, ata Hasta logo. logo. En
Sicilia Invoca no hacemos pizzas, las creamos con masa fina, horno de leña y el toque mágico de nuestros pizzeros italianos. Porque aquí la tradición no se imita, se saborea. Pide tu pizza, tu pasta o tus postres artesanos y disfrútalos donde quieras con nuestro servicio a domicilio. Sicilia Invoca, auténtico sabor italiano en Santiago, Bertamiráns y A Coruña. Sicilia Invoca, cuando la pizza es arte, se nota.